Éxito na segunda edición de Pobra a Portosín, tapeando polo mar. Esta fin de semana puxose o punto final ás degustacións de produtos pesqueiros, probando tapas de mexillón, atún e anchoa. A Asociación de Empresarios da Pobra impulsou por segundo ano seguido a ruta de Pobra a Portosín, tapeando polo mar, iniciativa que se desenvolveu no municipio pobrense, en Portosín e en Ribeira estas tres últimas fins de semana. Máis de 50 locais hostaleiros dos tres concellos participaron e elaboraron diferentes propostas cada semana co protagonismo para o mexillón, o atún e a anchoa. Púxose esta fin de semana o seu peche, actividade na que colabora tamén por segunda vez a Xunta. Quero tamén agradecerlle ás asociacións empresariais, a Asociación de Empresarios da Pobra do Caramiñal, a Marca Azul de Portosín e tamén a Asociación de Hostalería de Ribeira. Este tipo de iniciativas sempre están a crear proxectos que sen dúbida poñen en valor o mellor do noso litoral. Dende a Consellería do Mar, que teño a honra de estar hoxe aquí en representación da Consellería do Mar, vimos a celebrar con todos vós esta segunda edición de Da Pobra a Portosín, tapeando polo mar. Un evento gastronómico que naceu o ano pasado, no ano 2025, e que é pois froito da colaboración das distintas asociacións de empresarios coa Consellería do Mar. E coa que se buscan cumprir unha serie de obxectivos. Consolidar a posta en valor de produtos do noso litoral, fomentar o consumo de produtos de tempada e de produtos de cercanía, tamén implicar a hostelería local na dinamización gastronómica do territorio e, dende logo, tamén impulsar e fomentar pois a actividade comercial e a actividade turística nestas vilas. Desde a Consellería do Mar sempre encantados de participar e encantados de colaborar en este tipo de iniciativas, porque creemos que é moi importante fomentar o consumo de produtos do noso mar e, ademais, de alguna maneira, dinamizar económicamente as nosas vilas mariñeiras. A hostalería ribeirense agradeceu a aposta por esta iniciativa e a colaboración da Xunta. Por poner a disposición de nosotros, los hosteleros, un producto como es el atún, ¿vale?, que nos da el mar aquí en Ribeira, y ahora pues deciros que este primer pincho que he elaborado es el atún estilo tartar, ¿vale?, con una base de guacamole, ¿vale?, y queso mozzarella, ¿de acuerdo? Y el segundo pues está hecho en la brasa, es el mismo pincho elaborado a la brasa, ¿vale?, con pimientos de piquillo y tomate cherry. Tamén destacou o papel da Asociación de Empresarios da Pobra por iniciar esta ruta de tapas na que participa a Asociación de Hostalería de Ribeira. Está al alcance de todo el mundo. Esto es elaborado ahora mismo, lo elaboré así rápido, sin pensar. Creo que os va a gustar. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, tivo tamén palabras de agradecemento para todas as persoas que dan vida e fan posible que se poida tapear polo mar nesta segunda edición. A Asociación de Empresarios da Pobra, a Xunta de Galicia a través da Consellería do Mar por poñer en riba da mesa pois iniciativas como esta que poñen en valor pois o produto, que ademais traen o produto para que os nosos hosteleiros nesta ocasión, pois os representados aquí por Gastrocervecería Penín, pois poidan cociñar produtos de primeira calidade. Neste caso a nós tócanos poñer en valor o que é o atún. E creo que son 22 locales do noso municipio, non só aquí no casco urbano, sino tamén no resto das parroquias do término municipal, os que van a participar hoxe pois nesta degustación. Durante 3 fins de semana, o atún, o mexillón e a anchoa foron degustadas grazas ao bo facer dos profesionais da hostelería pobrense, ribeirense e sonense. A organización destacou a acollida que tivo esta segunda edición, na que unha vez máis o foco estivo posto nos produtos do mar. Dar as gracias á Xunta de Galicia, aos tres ayuntamientos que nos axudaron nesta edición, igual que o ano pasado, a Hostalería de Ribeira, a Azul de Portosín, que os animo a que sigamos traballando así en conxunto, e para o ano a seguinte edición.